A sinatura do convenio entre a Área Sanitaria de Pontevedra e o Salnés e a Asociación Cultural O Castro tivo lugar esta mañá no Salón de Actos do Hospital Comarcal. A través deste acordo, o voluntariado deste colectivo con sede en Baión, en Vilanova, impulsará no centro hospitalario actividades de acompañamento e animación cultural. En canto ao acompañamento de pacientes que necesiten ser acompañados, porque moitas veces, aparte do persoal que é propio do hospital, a veces, tamén nos gusta ter alguén de man cando estamos ingresados e quen poder tirar en algún momento simplemente, para facer compañía, para facer máis levadeiro as horas que pasamos aquí hospitalizados, ou ben para acudir ao cuarto de baño, ou ben para calquera outra cousa, que eso, os voluntarios que formades parte desta asociación sabedelo facer como ninguén. Este servizo de acompañamento está pensado para persoas que pertenzan a algún grupo especialmente vulnerable, ademais de rapazado mocidade, o servizo porá o foco nas persoas maiores e, sobre todo, naquelas que vivan soas ou non teñan familia. Situacións cada vez máis habituais por mor dos tempos nos que vivimos e que, dinden do Sergas, precisan dunha resposta social como a que ofrecen dende o Castro. Esto no solo lo podemos afrontar el sistema sanitario, porque nosotros podemos afrontar la parte médica, la parte del ingreso aquí, pero vosotros tenéis que ayudarnos con lo que es la parte social. El desafío que tenemos por delante no solo es un desafío clínico, es un desafío también social, porque somos todos muy conscientes de que la soledad no deseada, el aislamiento, las depresiones incluso nos van a condicionar muchas veces los resultados de salud que nosotros queremos para nuestra población. O presidente do Castro, acompañado por un grupo de voluntariado da entidade, amosou a súa satisfacción pola asinatura deste acordo. Sabarís indicou que o labor da súa asociación será facer máis levadeira a estadía dos doentes neste hospital. Nesa liña, ademais do servizo de acompañamento, o colectivo organizará propostas de carácter cultural, como música, teatro ou contacontos. Para nós é unha satisfacción estar aquí axudando a que esas persoas sean un pouco máis felices. Estar nun hospital ou ingresar nun hospital nunca é unha actividade agradable, non pode serlo por a propia naturaleza, pero forma parte da vida. Entón, o que nós pretendemos é que sea un pouquiño máis agradable. O convenio ten unha vixencia dun ano coa posibilidade de prorrogarse se así o acordan ambas partes.